O vindeiro 30 de xuño rematará o prazo de convocatoria de axudas ao estudo do Conservatorio e a Escola de Música Estradense. O Conservatorio e a Escola de Música Estradense abriu aos seus alumnos o prazo para a presentación de solicitudes ás axudas de estudo correspondentes ao curso 2009-2010. En total ofertaránse 12 axudas para transporte e outras 12 para a adquisición de libros, instrumentos e outro material didáctico complementario para os alumnos matriculados na Escola de Música da Estrada e Grao Elemental do Conservatorio de Música. O importe das axudas será de 100 euros, no caso de que non se cubran as 12 axudas convocadas nunha das categorías. As non cubertas pasarán a ser ofertadas na categoría restante. Entre os requisitos para optar estas bolsas figura a obrigatoriedade de estar censado no padrón municipal cunha antigüidade de cando menos un ano. A hora de conceder estas axudas aplicaránse criterios de renta e patrimonio familiar, computables en base á declaración do IRPF do exercicio 2008. Terán preferencia para a adxudicación de axudas de transporte aos alumnos que xustifiquen a residencia a maior distancia do centro de estudos. Tamén se dará preferencia aos solicitantes que se atopen en situación de orfandade, que pertenzan a familias nas que a persoa principal se atope en situación de desemprego ou sexa pensionista, ou por pertencer a familias numerosas ou monoparentais. Estas circunstancias deberán ser xustificadas ao presentar a solicitude. Esta deberá ir acompañada de fotocopia do DNI do solicitante, fotocopia do libro de familia, xustificante de matrícula, fotocopia da declaración da renda do 2008 ou certificado de non tela presentado e voante do padrón municipal de habitantes. O prazo para a presentación de solicitudes rematará o 30 de xuño de 2010, incluído o de bandito día, e estas presentaránse no propio conservatorio. Estas axudas son incompatibles con calquera outra da mesma finalidade que puidesen recibir doutras entidades ou persoas públicas ou privadas.